Para todas as nenas e nenos da biblioteca do Raquel Camacho, vou ler a primeira páxina deste libro titulado Vampira de biblioteca. Advertencia. Se estás lendo estas palabras, iso significa que abriches o libro que tes entre as mans. Deixa que che diga algo. Esta non é unha historia calquera, é a miña historia, a historia de Eleonora, a nena vampira. Así que, se és desas persoas que non creen na existencia de criaturas como a min, é mellor que peches o libro, que o coloques nun andel e te esquezas de todo isto para sempre. Fin. Ou tamén podes atreverte a continuar, mais para iso debes darme unha mostra de confianza e pasar unha proba. Atréveste. Se a resposta é non, non me atrevo a continuar, deica nunca, agardo que che vaya ben na vida, pecha o libro e esquéceme. Chao, arrivederci, bye bye, sayonara.